presidenta. Bo día a todas e a todos. Vou empezar por encuadrar a situación industrial galega na situación social e económica xeral. E vou utilizar dados que non resulten dubidosos por a súa procedencia. Por lo tanto, empezo con datos do propio INE, donde di que o índice de producción industrial na Galiza subiu un 2,9% entre setembro de 2012 e setembro de 2013, 6 décimas menos que o resto do Estado. Galiza sitúase como a 5ª autonomía con menor incremento no índice de producción industrial. Tamén Galiza é a 5ª comunidade donde, empezando por abaixo, donde se registraron máis concursos empresariais no que vai de ano, 338 concursos entre xaneiro e xullo deste ano. Según o estudio sobre evolución mensual de concursos elaborado por Informa Deire e o grupo CESTE. Estos concursos afectaron fundamentalmente o comercio e a construcción. O que é increíble é que, se o comercio é o sector máis castigado polos concursos, a Xunta de Galicia teime en darlle o visto bo o proxecto de Porto Cabral en Vigo, que non conta co respaldo nin da sociedade, nin dos comuneros, nin de ninguén. Só da Xunta, según parece do alcalde de Vigo, que son os únicos que apoian este proxecto. Según datos da EPA, en Galicia se destruíron no ano 2012 46.900 empregos. Un dado que a ministra Valle llegaba poca importancia dicindo que iba a ser o primeiro ano da reforma laboral, pero que despois se xeraría emprego. Dende logo non sei onde, pero en Galicia seguimos igual. E tras ser peche de empresa tras peche de empresa. Pero seguimos con máis datos que reflicten a situación galega. Según Cáritas, tampouco sospeitosa de nada, o desemprego provoca que 650.000 persoas estean en Galiza en situación de exclusión social, dos que 120.000 están en situación de pobreza de carácter severo. Máis do 50% das 1.414 familias en situación de pobreza severa en Vigo teñen a todos os seus membros en paro, e o 15% traballa na economía sumersida, algo que a Xunta non lle interesa investigar. Ese diñeiro, ese fraude á Seguridade Social, ese roubo aos traballadores, ese non se persigue. Aí non pasa nada. Según Cáritas de Mondoñedo Ferrol, esta comarca depende dos asteleiros, toda ela, directa ou indirectamente. Se non se supera a situación do sector naval, as consecuencias son inimaginables. A situación é especialmente preocupante nas compañías auxiliares do naval. As parroquias de Ferrol, o ano 2012, xa tuveron que desembolsar para a Seguridade Social máis de 145.000 euros. A impaciencia dos traballadores e das traballadoras, pero sobre todo dos traballadores e as traballadoras do sector naval, xa está no seu límite. Mentira tras mentira do goberno, mentiras insultantes, primeiro prometendo contratos con Pemex, despois afirmando que xa había contratos asinados, despois siguen afirmando que ademais dos contratos asinados, Pemex ademais xa ten a decisión tomada e asinada de asumir o 50% do capital de Barreras. Todo mentiras que ahora pretenden excusar y esconder. Así el señor Núñez Feijóo cambia de versión y de todo que iba a ir y de hacia el Adriano de Barreras que iba a ceder Pemex, di que no hay nada de nada. Y ahora se cura el salir y Pemex di que vaya a incumplir, lo primero que cambia la explicación son eu, poter a testimonia los documentos asignados. Supoño que Pemex fará o que se comprometeu. Balóns fora a culpa de Pemex. Pero volve a cargar con novas promesas baleiras, máis promesas para o sector naval, máis promesas para que en este país non se reclame unha política industrial para o sector naval. E ahora nos di que Montoro é o que vai a dar solución ao sector naval de Ferrol, o público, con contratos en Australia, Qatar ou Angola. Pero se esquece de que na Ría de Vigo non lle promete nada. A Ría de Vigo volve a quedar tamén fora das promesas
non importa moito porque serán máis mentiras do presidente, que xa están acostumbrados, con lo cual a solución vai ser a mesma para Ferrol que para Vigo, nada de nada. Pero lo colmo da hipocresía do señor presidente da Xunta, porque hai que ser hipócrita, se atreve a decir, son, eso digo él, vai o presidente indignado e dice, son un dos galegos que está pedindo, señor ministro Montoro, o presidente da SEC e o presidente de Navantia, que non esquezan que teñen obriga de darlle carga de traballos aos hosteleiros públicos. Por iso, depende deles. Que pasa? Que él non ten ningún tipo de responsabilidade. Se vai aí ao señor Feijóo a manifestacións do 15M indignado co goberno do PP de Madrid. Pero es que nos toman por idiotas os galegos e as galegas. Pero que teñen tan pouco respeto por este povo como para seguir engañando desta maneira. Realmente non merecen vostedes gobernar este país. Eso é o único de verdad hacer. En canto a resto dos sectores industriales, a política da Xunta é inexistente. Non teñen ningún proxecto industrial para este país. Non saben por onde queren avanzar. E es dar exactamente igual. En ese país van pechando empresas unha tras outra e a Xunta de Galiza non fai nada. Eso sí, si fai o goberno do Estado. Porque a través do delegado do goberno seguirá manda a Policía Nacional a mallar nos traballadores e traballadoras que defenden os seus postos de traballo para que a patronal se poda quedar coas empresas que se pagaron moitas veces ou en gran parte con subvencións públicas de diñeiro público que pagamos todas e todos. Temos varios exemplos do que está ocurrindo destas situacións que estou comentando. Por exemplo, no sector da moda, un sector do que a Xunta se orgullece, do gran avance de moda, de Galicia Moda. Galicia Moda son dous empresarios, porque realmente os talleres de moda galegos están pechando todos, porque se elevan a producción a países onde poden pagar miserias e contaminar o que queren. Países onde traballan nenos para poder facer roupa barata, que despois se lle pon aquí os botóns e as etiquetas e se venden a precio de ouro. Eso é o que fan esos empresarios dos que a Xunta se sinten tan orgullosos. Pero temos máis exemplos, exemplos como a fábrica de armas, esperando unha resposta da Xunta de Galicia, esperando un plan de viabilidade cara a outro sector de producción, cara a un cambio de producción que se prometeu iría vía a potenciación da industria de enerxía eólica. Temos de solar que xa se falou en tela. Despois de 128 días de pecha, abandonan o pecha porque hai unha sentenza na que se recoñece que os traballadores defenden os postos de traballo, que os traballadores defenden a viabilidade da empresa, que os traballadores defenden o interese de Galiza, pero que a empresa non é dos traballadores, inda que gran parte da empresa foi pagada con dinheiro de todas e de todos nós. Podemos seguir, podía seguir, se me acaba o tempo, pero bueno, temos máis empresas, temos Pórtico, por exemplo, outra empresa que a Xunta vai permitir que peche alegremente sin facer nada, temos Megasa que hai queda agonizando despois dunha reforma que non lle serviu para solucionar os seus problemas, e podemos seguir Conservas Cuca, Alfa Gemen, Conservas Guam, Banitos Cinturados, centos de empresas na Galiza pecharon ante a impasibilidade da Xunta, que mira para outro lado, non actúa e solamente busca o beneficio destos empresarios para que despois da lei de emprendemento lle chamen os empresarios honestos que les van mal as empresas. Non se acordan os traballadores honestos que por culpa dos empresarios tan honestos como de Pescanova e outros se tocan en situación de paro. Pero vostedes apoiando sempre os mesmos e dende logo sempre en contra dos intereses deste país. En ese sentido, nos presentamos unha emenda, unha para facer pública toda a documentación que o señor Feijóo prometeu que había sobre PEMES e que non enseñou nunca. Outra, para que se dé información o pleno das accións que dera a Xunta adiante en materia de industria. Outra, para que se prohíba a producción de alimentos ou de especies de rápido crecimento para producción de enerxía procedente da biomasa. E outra, para presentar un plan de viabilidade que trate de impedir que empresas como as que nomeamos cheguen ao peche e salvar os postos de traballo, porque non ten ningún sentido. Unha lei de emprendemento
abierto para abrir novas empresas mentras se permite que as que xa están abertas pechen unha tras outra, deixando a este país na máis absoluta miseria. Nada máis, moitas gracias.